por min falo do caso, ao final é do pueblo, todo o mundo sabe, e Ai, sí, é verdade. sí, o caso Sí. que ali foi sonado, e, bueno, a ver se nos podes contar algo e recordarnos, porque pasou moito tempo e a xente, ainda que non o teña olvidado, pero, bueno, podese refrescar tamén. Sí, Sí. esperemos que non Sí. removamos nada a ninguén. Ai, sí, claro. Bueno, vai con Sí. todo o respeto do mundo. Sí, por supuesto. Todo o que falamos. Claro, sí. Ou os Sí, negros tamén. Sí, que parece que sí, estamos no, falando de a ligera, no, pero ao final, a ver, sí, o sea, non imos dar nombres é ni unha nada, charla informal e tal. pero bueno, falando cunha profesional desto, pues que nos poida... Nada. Non, Sí, sí. vale. Nada, bueno, contextualizo un pouco, entón. Fai moito tempo ainda éramos nós pequeniños. Sí, que foi no 2011. Pequeniños, pero non nos olvidamos. No. Pois sí, no 2011 pasou unha cousa na serra que probablemente xa moita xente lle sonará, pero ao mellor non recordan detalles. Que Ou é un incluso, Exacto. xente non saberá non nada. saberá nada, Sí. claro. Mm. Bueno, todo empeza un pouco con unha persona italiana, un home italiano, que veu para Barcelona, polo que teño visto. E, ao final, pois, por temas da vida, acabou en Galicia. E na estación de buses de Noia conoceu a unha persona da serra, a un home da serra. Este home, bueno, o italiano, vamos chamar o italiano e o home. Sí, sí, Non damos, sí. xa distinguimos. Vale, pois, Outiense. o italiano estaba en búsqueda de traballo. Entón, este home, pois, entablaría unha conversación e dixo, mira, eu necesito alcanzar as cousas da casa, chapuzas, tal, si queres, eu deixo vivir na miña casa e axúdasme con eso. E o italiano dixo, vale, tal. Despois, aquí xa empezamos outra vez no de distintas versións, porque hai xente que do home da serra, hai xente que opina que era unha persona maravillosa, que Sí, bueno, eso sempre hai. que tal, e despois hai xente eso. que xa di que vía cousas raras desde fora. Que pasou ao final? A versión oficial é que houbo, pois, neste caso tamén é un asesinato, creo que se foi calificado como asesinato, ou calificaría como asesinato como un ensañamiento, porque... Sí, a ver, sí. Houbo un asesinato por parte do italiano, a persona da serra, con un martillo, a base de martillazos. Despois trasladoume, que ese traslado foi o que dou a alerta ao día seguinte, porque moita xente enterouse, porque por debaixo da porta salía sangre e había pingotas de sangre todo no recorrido desde onde o levou, que era da súa casa, a outra, que non sei se era unha horta. Cuberto, sí, Era a horta do dono, onde tiña pois animales e demais. E tiña un pozo, que foi, ao final Onde tamén tiraron é importante o corpo. Sí. Sí, que, bueno, a alerta foi porque viron que deixou aberta onde tiña o jardiñeiro, non sei que. Que había sangre diante tamén. Sí, pero, bueno, a noticia, bueno, de varios periódicos e tal que recoletei, a noticia, o sea, a alerta foi porque a señora viu que deixaran a porta aberta do jardiñeiro e tal e cual e preocupouse. E chamou, foi cando non daba contactado co señor, tal e cual. Eso, encontráronse varias, eso xa se encontrou, xa se veu, había sangre por todo o recorrido, había sangre diante da porta da horta, e había sangre baixando, o sea, por debaixo, salida por debaixo da porta da casa. E finalmente o corpo encontrouse no pozo, enterrado, con unha mezcla de cemento, area e tal, intentou... E ainda estaba fresco cando... Sí, e de feito din que foi moi complicado para a investigación, porque ao estar fresco complicouse que o tema de sacar o corpo e tal. E sabes cal foi o motivo por que matou? Porque ao final... Se comenta, claro, é que isto é a versión que dá o italiano. Claro. Si é verdade ou non sabemos. Eu creome que sí que sea verdade, o sea, non o sei, pero creome que sí que é verdade porque hai unha prueba que eu non sei se o chegaste a ver en algunha desas noticias, que é a chamada Guardia Civil. Sí, o 061 de 5 segundos. Eso é moi clave, sí, porque, bueno, a versión do italiano é que foi en defensa propia, volvemos ao mismo, unha legítima defensa. Pois volvemos ao mismo, porque, según a súa versión, a persona da serra
pedíalle constantemente favores sexuales, quería ter como unha relación con el, e el rechazaba. E ese día parece ser que a persona, o home da serra, se puxo moi insistente e que o amenazou con un cuchillo, non? Era con un cuchillo, estaba na cociña, todo pasou na cociña, e que o amenazou con un cuchillo. E el di que o primeiro que fixo foi intentar chamar a Guardia Civil. E esa chamada existe. Entón tampouco mo vexo tan surrealista. Que mentras estaba chamando, o sea, no, que primeiro amenazou co cuchillo, que despois se tranquilizou, el foi cando intentou chamar a Guardia Civil e aí foi cando o outro, o da serra, se enfadou máis, cando veu que chamaba a Guardia Civil, e foi, por eso se cortou a chamada tamén, cando supostamente foi a atacalo co cuchillo. O italiano, supostamente tiña un martillo á man, que isto comentarei no despois, porque a mí isto rechina un pouco, pero supostamente tiña un martillo á man e defendeuse. Porque foi, a mí esta versión non me parece, o sea, pareceme realista, pero eu tamén rechazo a legítima defensa. Por qué? Porque unha cousa é defenderse ti con un martillazo, túmbalo. Sí, unha cousa é defenderse e outra ensañarse. Que ademais, o italiano era unha persona relativamente xoven. Sí, tiña 30 anos. E o da serra tiña 62. Por eso. E seguramente sin o martillo podería facerlle daño igualmente. Ou incluso con martillo. Que te defendes con un golpe. Xa está. Marchas da casa e chamas a Guardia Civil. Xa está. Entón, claro, aí é cando se descarta un pouco o tema da legítima defensa. O sea, que iba con intencións, sabe... Porque desde o punto de vista de fora... Hai moitas cousas que poden pasar, porque eu creo, o sea, isto, a súa defensa, que isto que me apuntado, a súa defensa valoraba... Hai tres cuestións que poden pasar en un caso así, que poderían servirlle como eximente ou como polo menos atenuante. Se se demostrara que esta versión é verdadeira, a súa defensa alegou trastorno mental transitorio do 20.1 do Código Penal, que sería un eximente, bueno, a legítima defensa do que falamos. O trastorno mental transitorio ven sendo unha persona que realmente non presenta ninguna discapacidade, ninguna enfermedade mental de base, pero pasa algo, sabes, para que nos entendamos, pasa algo que te dá un clic. Entón, durante ese momento, núblese, se supone chegar a cometer un delito. Eso é o que alegaba a defensa. Despois hai outra cousa que existe, que é o miedo insuperable. Que eso eu non encontrei por ningún lado, non vi que o valorara, pero eu sí que teño, o sea, eu considero que podería incluso aplicarse, porque o miedo insuperable é esa situación, o sea, esa situación que che leva a actuar, a mellor, pois levado por causas superiores a ti, tal. De todas formas, non apreciaron ninguna, porque as pruebas periciales, as pruebas médicas, demostraron que houve moitísimos varios martillazos, foron 16 martillazos, se non me equivoco. E houve varios que, pola forma, o sea, polo estudio do golpe, quedou demostrado que lle deron mentras a cabeza xa estaba no chan. Pola presión que se fai, porque ti se das un martillazo en pé, a materia como que non se comprime. Se o das contra o chan, a materia comprime. Explican aquí. O sea, explican además que la fractura craneal se produce cuando la fuerza atenuante comprime el cráneo entre ambas orejas. La única posibilidad de esa fractura es que estando esa persona apoyada en el suelo, la otra le golpeas. Efectivamente. Entonces, con todo isto, 16 martillazos estando xa o home deitado no chan. Claro, aí xa enténdese que é ensañamiento. Sí. Eu, aquí hai un apartado que falan da... Perdón, que tampouco había signos de defensa. Claro. En Ramón, o sea, claro. O primeiro xa quedou cao. Sí, non. Aquí falan tamén da sangre das escaleiras, na parede, que tal, que el di, o italiano di, que seguramente fora súa porque tiña unha ferida na man do cuchillo, non? Bueno, fala do tema da sangre, o Cristo que había. A miña pregunta é, unha persona nun estado de shock, imagínate que ti, eu, Rian, quen sea, claro, ti estás nun estado de shock cando che pasa algo así, crees que unha persona nese estado pode chegar a tal agobio de que matas a unha persona, agobiaste, non sabes que facer, podes
chegar ao punto de decir que fago co cadáver, enterralo ou descuartizar. É que desde o punto de vista de fora parece un asesinato bastante cutre, non? Sí, Deixando totalmente. rastro por Todo todos os lados. rastro. E máis que no contenedor atoparon cousas. Sí, totalmente. Eu creo que sí que se pode, o sea, eu creo que probablemente non sei, non o podo saber porque despois agora que vou decir chapa co seguinte que vou decir, pero eu creo que a mellor non tiña intención realmente de matar. Como nada. Xa, Igual pero- así que de asustalo, de facerlle algo de daño, pero Claro, eu creo que ao mellor sobrepasou a situación. Sí, intentou desfacerse do corpo e fugouse. Claro. Algo que non comentamos. Que o atoparon- Intentouse fugar. E toparon en Logroño. sí. Iba de camiño a Barcelona, Iba de sabes? camiño a Barcelona e probablemente falase que para volver a Italia. Seguramente. Porque ao final Ya. pódese, pero todo vai máis lento. Non é o mismo Claro. tocar a unha persona do mesmo país que en outro. Claro. Que aí entrarían a Orden Europea de Detención e Entrega e todo o rollo, pero que sí que hai que facer uns certos trámites para poder Ya. ter a esa persona. Entonces, bueno, que por cierto, tuveron en conta a atenuante de confesión, teño aquí apuntado, porque él confesou, Claro, una vez que o sí. pillaron, Sí, que ademais no confesou, durante o juicio el chorou e admitiu todo tal e cual. intentou explicar o tema tal, o tema da, o sea, da legítima defensa, pero bueno, pero sí que confesou. Claro, entonces unha confesión tamén, É un atenuante, sí. o sea, como que che rebaixan a condena. Sí. E que se tope o arma, ou que dixas, a arma está, o que utilicei está aquí, tamén. Si o dis, sí. Sí. Bueno, Todo, si ti aportas E o datos corpo... A ver, pero- esa investigación vanche servir sempre pero como se xo atoparon, si xa o toparon, non? Pero él explicou todos os feitos, Claro. contou todo. ya, E agora que vos quería dicir que algo que a mí me rechina vos tedes un martillo na cociña, por non? claro. Claro. A ver, non sei como é a súa casa. Non me parece descabellado, non me Claro. parece descabellado. Igual era un martillo para colgar cuadros, eu que sei. Non o sei. A ver, non podo defender, evidentemente. Premeditado non creo que fora porque é o que dirían. É moi cutre. Pode ser Sí, premeditado, se é premeditado, sí. que estudiara un pouco. Eu creo que, non o sei, pero eu penso que veuse na situación mala e depois Claro. fixo o que el Pero pudo. a mí o do martillo deixame loco, porque é eso, el dixo que Sí. se defendeu con algo que colleu a man. Eu creo que eso non pasou. O sea, eu creo que o máis Sí, probable tamén falaban é de que o cuchillo atoparon nun sitio Sí, rarísimo. é verdad, que o cuchillo estaba... Entre non sei que, non sei canto. Sí, o sea, si te atacaban Medio. con cuchillo estaría no sangue. Sí, revolado por aí. Non o sei, sí que hai, neste caso sí que hai bastantes cousiñas así, Sí, hai Que matices chaman a que diste atención. rechina, pero... pero bueno, a ver, non hai dúda de que foi, entón ao final penaron ou non Sí. penaron. Sí, a ver, a pena non foi tampouco, o sea, penaron co mínimo, non entendo por qué. Porque lle tuvaron en conta a confesión, Ah. probablemente...